Os drons e o xeo son os novos aliados contra a vespa velutina. A Mancomunidade do Salnés incorpora os servizos dunha empresa tecnolóxica na súa loita contra esta praga, que ofrece unha proposta diferente para acabar con elas. Xa levamos feito unhas cuantas probas en varios nidos con esta experiencia piloto, está dando uns resultados estupendos. De feito, fixemos este fin de semana. Este fin de semana pasado e aos 5 días xa non había prácticamente actividade. O precio ronda entre 100 e 200 euros. Depende da dificultade e das horas de traballo. E hai que añadir os gastos de desplazamento. As bolas están recheas de xeo que baixa a temperatura da colmena nuns 5 graus. Pouco tempo despois, o niño queda sen actividade. Temos que baixar aproximadamente entre 5 e 6 grados da temperatura ambiente, que normalmente ronda os 30 grados. O nido de velutino é como unha incubadora que só ten un orificio por debaixo, entonces o aire que ten dentro do nido sempre está a unha temperatura estable para que as larvas fructifiquen. Se non rompemos digamos, esa temperatura, non sei que chamamos unha rotura térmica da temperatura, conseguimos que as larvas pois non vayan adiante e o nido se veña abaixo en uns días. Este servizo é fundamental para eliminar os niños que se atopan a maior altura. Ademais, ofrece unha alternativa máis sustentable, segura ou non empregar insecticidas. Resultou que este niño estaba nunha zona inaccesible para o camión do noso servicio, que só chega hasta niños de hasta 45 metros, pero este creo que se atopa uns 56, polo cal se recurreu ao uso do dron para efectuar disparo de xeo sobre o niño. 7 dos 9 concellos que forman parte da Mancomunidade sumáronse a súa vez ao programa de loita contra a vespa velutina desenvolto dende o ente comarcal. Dende a súa creación xa se retiraron 400 niños deste insecto.